O meu nome é María Isabel Fernández García. Son catedrática de Universidade, da área de Química Inorgánica da Universidade de Santiago na Facultade de Ciencias de Lugo. Eu me licenciei no ano 71 na Universidade de Santiago, na Facultade de, naquel momento chamábase de Ciencias, depois chamouse Química, e sou licenciada en Química. E na máis terminar xa fun nomeada profesora axudante de clases prácticas. Polo tanto, levo desde os 22 anos na universidade. Hasta que me xubilei, pois foron 48 anos. Un dos feitos que eu podería decir máis relevantes da miña carreira foi o tratar de conseguir a cátedra. En ese momento hai moi poucas mulleres catedráticas na Universidade de Santiago. E concretamente en Química, na Facultade de Química, no momento en que eu solicito a cátedra, hai 4 catedráticas. O cal quere decir que a presencia da muller é moi escasa. Ese proceso máis ou menos dura sobre 2 anos e ao cabo de 2 anos pois consigo a cátedra, o cal foi unha gran satisfacción para mí. Conseguir unha cátedra que se pode decir que é das primeiras mulleres catedráticas de Lugo, había algunhas en veterinaria, e tamén casi prácticamente a vez se consiguen tamén algunha máis para este centro, para a Facultade de Ciencias. Cando eu me plantexei a maternidade e tuve os meus fillos, era o comenzo de todo do colexio universitario, pois non tuve permiso de maternidade e hoxe en día pois eso sona extrañísimo. E era porque, claro, non estaba nada máis que eu como profesora, eu que era director en aquel tempo do colexio universitario, pois decidimos que co tempo necesario para ter a familia, podía enseguida incorporarme sin ter moitas horas de permanencia no centro. Co cal, pois, ese primeiro dificultade pois vaise soslayando pouco a pouco, pero é un feito que hoxe pois chamaría moita atención pois a todas as mulleres, non? A parte da investigación que levamos a cabo, era necesario pois acadar pois unha preparación maior. E marchei a Toulouse ao redor do mediado dos anos 80, tuve que deixar a miña docencia toda ela preparada. É dicir, non hai máis profesores de Química Inorgánica e eu teño que deixar a altura de finais de maio toda a materia xa elaborada, todas as horas docentes cumpridas e máis os exámenes e as notas xa feitas. Neste momento estou xa xubilada. Sigo colaborando co equipo de investigación Ciencia Nosa, a que eu tamén pertenzo. Neste equipo de investigación Ciencia Nosa traballamos sobre aspectos didácticos da ciencia e tamén sobre muller e ciencia, aspecto no que eu me centro ultimamente. Xa levamos publicados 4 libros. O primeiro libro que publicamos foi este, sobre Manuela Barreiro Pico. E o curioso non solamente que fora a primeira, sino que tamén tardáronse ao rededor de 10 anos en volver a ter outra muller licenciada na Universidade de Santiago. Estamos dirixindo unha tesis sobre historia da ciencia en Lugo, que va a ser moi interesante, e tamén estamos pendientes da publicación de outro libro sobre unha muller importante tamén en Lugo, a primeira muller médica e xinecóloga de Lugo, Ángela Pardo Celada. Animo a todos as estudantes que estean a ver este vídeo a que vexan que a carreira universitaria é unha carreira longa, pero é unha carreira que ten moitas satisfaccións, porque traballas no que che gusta e con xente con que che gusta.